ausencia está justificada, pois non perdemos a subvención, era o último día, creo que mañana. Entón, aproveitando que había outro que non puxera, era mañana ou así, non? Bueno, igual había que facelo hoxe ou non había que facer, que era facemos para a semana que ven, paz, claro. Pois xa está, a ver, vai a urxencia para diante ou non? Onde xe, urxencia vai para diante, pero non ten moito sentido que esperemos ao último día e que teñamos que convocar outro pleno extraordinario por riba do que tiñamos. Tes toda a razón, doiche tarde e pídeche disculpas. É un fallo posiblemente meu, vale? Pero foi así, a coa cousa tal, exactamente. Pero creo que é mellor facelo e asumir a responsabilidade que non facelo. Por lo tanto, pois, non facelo non é. Vai por unanimidade a urxencia. Ben, moitas gracias. O punto 2 é proposta de modificación de ordenanza da taxa por asistencia e estancia en garderías infantis. Bueno, se terminou favorablemente a seguinte proposta de acordo de aprobación de aprobar inicialmente a modificación da ordenanza de taxa por asistencia e estancia en garderías infantis municipales que a continuación se detalla, así como exponerla ao público durante el plazo de 30 días en el poco efecto de alegaciones y en caso de que no se hubiera ninguna, se entenderá aprobado definitivamente. Vale. ¿Queres hablar alguna cosa? Sí, a ver, venga. Pero non facedes primeiro unha explicación do punto. A explicación é moi sencilla, que pá, dille. A explicación é que se non se fai isto non temos dereito a dar o segundo fillo gratis. Punto. Eu solamente teño unha dúda, pero imagino que se vai sacar Sandra máis paces e aclaramos. Non hai ningún tema máis que ese. A cuestión é outra, a cuestión é cal é o segundo fillo. Se un matrimonio que ten un fillo de 18 anos e de repente nacelle un rapaz agora, ese segundo fillo ten dereito a ser gratis, sí ou non? Hai dúdas con eso, pero xa o aclararán agora aquí no debate. Bo día a todos e a todas. Vamos a ver, traemos aquí a modificación da taxa porque en decembro de 2019 pois, a Xunta anuncia a gratuidade para o segundo fillo ou consecutivo no primer ciclo de educación infantil nas escolas infantiles, sea de titularidade privada como pública, ademais. A única consideración que dice a Consellería é que as escolas, as taxas deben ser equivalentes, iguais a que ten a propia Consellería, as taxas de uso do servicio. Como ben saben, nos empezamos da man da Consellería en canto ao funcionamento das escolas infantiles, mantendo tamén os prezos que tiña a Consellería no seu momento, paramos a subida do IPC durante anos e esa diferencia de 9 euros e pico na xornada completa vem determinado por eso, que é o que se está falando de asumir. Cando falamos de segundo fillo e consecutivos, estamos falando de que dentro dunha unidade familiar, e cando miramos a lei e miramos a unidade familiar, vemos que se considera unidade familiar hasta os 18 anos. Entón, trátase toda unidade familiar que teña máis de 2 fillos menores de 18 anos por agora. Vale, non sei se está claro un pouco as dudas. Non sei, a mí... A ver, que? Sí, Sandra. Efectivamente, había esa dúbida no tema da comisión, tiñamos na comisión, a cousa era que mellor nos decía que non pensamos que era como as extraescolares, que era o segundo fillo matriculado, pero efectivamente non. E o segundo fillo da unidade familiar, como ben di a Conselleira de Educación. A mí me será outra dúbida que boto de menos nesta documentación e é que este é unha decisión política da Xunta de Galicia. Podemos estar de acordo ou non estar de acordo, incluso poderíamos estar de acordo en que fora gratuito para todos os nenos e non, en cambio, por exemplo, agora os de Sanxenxo, os pais primerizos van a pagar un pouco máis que os que pagaron ata agora, porque vai ser máis caro o primeiro fillo. Entón, para nós sí que debería ser gratuito de 3 anos para baixo. Pero a mí a dúda que me será agora mesmo é que sendo unha decisión política da Xunta de Galicia, en esta documentación non veña acompañado dun decreto ou dunha orde en onde a Xunta de Galicia se faga cargo do déficit que lle vai a supoñer ao Concello de Sanxenxo esta decisión política da Xunta. E me explico, no resto de concellos, todos sabemos, moitísimos concellos en onde as escolas infantis son da propia Xunta. Eso non vai repercutir nas arcas municipais, que creo que o Concello xa ten competencias bastantes en as que gastar os cartos, como para asumir tamén incluso decisións políticas da propia administración autonómica. Por lo tanto, sí que voto de menos que a administración autonómica, unha decisión que é exclusivamente deles, que nos temos que asumir, pero sí que debería hacerse cargo deste déficit e non que vaya a supoñer
un deterioro das arcas públicas municipais que non é competencia municipal, polo tanto, sí que creo que a subvención que dá a Xunta de Galiza para as escolas infantis debería ser moi superior para cubrir ese déficit. Non é justo, unha vez máis, que noutros concellos que se nos supoña un custe para as arcas municipais e en cambio San Seixo nos este supoñendo un custe a maiores para as arcas municipais. Entón, se que voto de menos que a Xunta non está ben a decisión política, pero estaría mellor que nos dixera como vamos a subsanar ese déficit, non? Creo eu. No, eu quería, a raíz do que se estaba comentando sobre as modificacións que se plantexan da ordenanza fiscal, efectivamente, pues, se pretende bonificar o segundo fillo, entendo, pero sí que hai un aumento no primeiro fillo, creo. Non sei se ese aumento do primeiro fillo se deriva da necesidade, o sea, non entendo por que se fai, por eso quería que me explicaras por que se É fai. fácil, porque se non che dan a subvención. Ou posa Depende da subvención. Claro, é un requisito deles. O requisito para Tens que poder ser- contar coa Pero subvención que a consellería. Vale, mas Vamos a ver, San Seixo e a está... variación de canto é. de 9 euros 9 euros. por xornada completa e 4 euros e Por medio mes. de xornada por mes. Vale? De todas as maneiras, ese non é o debate das guardias. O debate é por un pouco na línea que iba Sandra, pero eso falaremos outro día e tal. porque non No, pode pero ser. como me prometeu que me iba a invitar ás comisións e ainda a día de hoxe ainda non me invitou, eu esta primeira noticia que teño. Eso é asunto. culpa Por da eso conselleira pregunto, esa é culpa da non é conselleira. culpa de vostede que se comprometeu a invitar ás comisións e ainda de hoxe non invitou a ninguna. Entonces, esta pregunta eu tira feito na comisión, pero como non se me invitou a comisión, pois entonces teño Mire usted, señora Rodríguez, usted non ven as comisións porque non sacou os votos suficientes para poder estar ás comisións. Se Usted estamos os outra vez. votos suficientes, claro, non é xa está. No, eso é mentira, porque A se ver. podría modificar se se quixera. Bueno, O regulamento pero usted- poderíamos asistir todas as comisións. Si Así usted que tampouco sacara os diga votos- así porque non así non engaña a xente, así que a súa profesión engañar a xente, pero non a engañe tamén eso porque non a sabe. Señora Rodríguez, sin actitud ninguna. Se usted sacara a mitad dos votos que pensou que iba a sacar, seguramente tería moitos concelleiros. O que pasa é que non nos sacou, por motivos que foran non tentar, pero non obstante eu non sou un alcalde dos que privo de tal. Se por min fora, queda usted, se pode tal, pero xa lle preguntou usted varias veces á secretaria da comisión. Se por min é, acuda desde usted a todas as comisións, queda xa por min. Efectivamente, Acuda usted a todas as comisións. en todas as comisións, no que eu lle plantexei, se lle dixo, porque aparte é así, que si usted me invita, Pero yo eso que non- pretendo cobrar a comisión que me da igual, Pero eso- simplemente asistir. No, usted asistir, simplemente. Con voto ou sin voto, pero que Bueno, pero me da igual, sin voto, sin Pero voto, se queda voto usted- xa votarei no pleno, pero quero Pero se asistir queda- para ter conocimiento das cousas antes de vir ao pleno. Se queda E usted- vostede dixo moitas veces que por vostede non había ningún problema, pero Ah. ten que facer a invitación, porque unha cousa é falar Eso ya que está. non hai ningún Pero problema, con máis invitación. pero ten que facer formalmente, como Pero manda a lei. pero Si que non máis- eu o diría, a mí se non se me avisa, pues non podo vir. Outra cousa é que que se lle avise, porque se falamos da comisión e dicimos que día, que hora é, lógicamente, usted non é divina, hasta aí entendo. Bueno, isto vai por unanimidade ao tema. Pero eso está aclarado, como lle dixo, creo. Creo que vou aclaralo para que sepamos. Vamos a ver, sei que a concelleira Fernández Graso coñece como funciona o tema da escola infantil. Hai unhas tasas aprobadas de 160 euros, estábamos cobrando xa na época da concelleira. Isto, pois, temas de bonificacións pola renta, familia numerosa e demais. Para dar un dato a vostedes, direi que no ano 2019 que pagaran os 160 euros nas duas escolas infantiles houve 3 familias, 3. E a media xornada que pagaran íntegramente 2. Vale? En cambio, estamos vendo que se poñemos en marcha o das familias, o da segundo fillo de gratuidade dos consecutivos, estamos bonificando o 50% das familias do Concello de San Seixo. Eu creo que non temos capacidade dende esta corporación para limitar as familias a disfrutar de eso. En canto á pregunta que dice María Fernández Graso de como pagar, vostede coñece mellor que a mí o plan concertado. Vale? No plan concertado, porque se puxo en contacto con o Concello de Educación, a Asistenta Social, de Servicios Sociais, donde nos explicou que se lle habían dito que había que tomar nota de todos os datos como que era para saber o coste que iba a levar consigo para que nos lo embolsara, non? Despois de pasado todo, previo justificación e previo documentación solicitada pola Consellería. Entón, eu entendo que para as arcas municipais non vai a suportar ningún lastre económico, vale? O que si entendo é que para as familias na situación que estamos vivindo se vai a soportar un beneficio, vale? Porque sexan 50, 80 euros ou 30 euros, van a aforrar, pois vou dicir, temos un total de 95 familias matriculadas este ano, bueno, ainda non matriculadas, senón que están en plaza, 54
terían opción a ese segundo fillo. Creo que máis que empezar a darlle voltas, creo que hai que ver a onde vamos a axudar, a quen vamos a axudar e que maneira vamos a facer. E creo que tamén deberíamos alabar que a Consellería, sin máis cargos de ningún outro goberno, ningún outro menos está en marcha. Pois eu creo que o primeiro paso é un camiño para chegar á gratuidade na primeira etapa de educación infantil que queremos todos, como están facendo as comunidades autónomas que están solicitando ao Goberno Central. Creo que nos toca apostar por as familias ou non, creo que o Goberno está traendo para levarlo a cabo e pido en consonancia o voto favorable para isto. Sí. Efectivamente, que se entenda ben desde o noso partido a nosa liña é a gratuidade para 0 a 3. De todas maneiras, non dubido que seguramente no plan concertado seguramente pagarán, o que digo é que estamos nun pleno, estamos nunha votación importante, entonces sí que esas cousas non se deixan ao plan concertado, pode que se pague, ten que haber un acorde da Xunta de Galicia en donde diga si se acollen a este plan, lles vai a pasar isto e nos vamos a dar isto. Eso é o que boto de menos desta documentación, que a eso iba a referir a miña primeira intervención, para poder votar máis con máis seguridade e non despois esperar o plan concertado a ver se nos lo dan ou non nos lo dan, non? Entendo que iso ten que estar por escrito e debería estar por escrito e, por lo tanto, debería tamén, e creo que en eso estamos de acordo, que a competencia autonómica e que os cargos dos veciños de San Xenxo teñen que estar para as competencias que son municipais, que non son poucas. Entón, cada administración ten que asumir as súas competencias. Non estamos, por eso, dicindo que sea unha... por suposto, é un primeiro camiño, sería ideal o feito de que fora gratis para todos os nenos de 0 a 3. Tamén o feito de que aos nosos veciños lle vai salir un pouco máis caro no primeiro fillo, bueno, ainda que xa 9 euros o mes, a mellor era a gratuidade, eso está claro, porque además o primeiro fillo normalmente suelen ser en parellas novas que están comenzando a vida e, por lo tanto, mellor esos 9 euros tamén non hai que despreciarlos, porque é unha cantidade que hoxe en día pode solucionar moitas cousas, ainda que non o pareza, e o noso vai ser a abstención simplemente por eso, porque pídenos que nos fiemos de que despois eu prefería ter a documentación, pero tampouco non vamos a ser unha trampo para aprobar iso, vamos a ningún concepto. Vamos a votación entonces. A ver. Non tamén quero explicar o voto, porque tamén me vou a abster, pero sí que me quero deixar constancia que evidentemente sí que apoyamos calquera medida que veña a facilitar a vida das familias. O que pasa é que consideramos que na postura na que estamos ahora mismo non temos suficiente información para poder votar conscientemente en este punto, sobre todo porque hai unha cousa que nos chama a atención, que efectivamente, pois que, aínda que se bonifica a partir do segundo fillo en diante, o primeiro sí supón pois ese incremento, que é unha cousa que para nós queríamos poder haber estudiado se se pudera evitar ese incremento no primeiro fillo, porque efectivamente xa non só é que o primeiro fillo o primeiro que se ten cando mellor a situación económica non é mellor para a familia, sino que ademais hai moitas familias que só teñen un fillo, o cal incluso non poderían chegar a facerse cargo desto. Por lo tanto, non temos a información suficiente, a nos entender por a urxencia da convocatoria deste pleno para poder analizar esa cuestión e, por lo tanto, ímonos a abster. O sea que me quedan 2 anos, non? Bueno, listo, entonces pasamos a... Vale, listo, aclarado o tema. Pasamos á votación entonces. Entonces, votos a favor, votos en contra, ningún, abstención, 3. Moi ben, moitas gracias, levantamos a sesión.